Policía Nacional alerta unha vez máis ás familias sobre a detección nas últimas semanas de múltiples estafas levadas a cabo seguindo o calote do fillo en apuros, unha modalidade que emprega a enxeñería social e a urxencia emocional para obter importantes sumas de diñeiro de cada unha das súas vítimas. O engaño baséase no aproveitamento da confianza e o vínculo familiar, seguindo un patrón moi similar na maioría dos casos. A vítima, pai ou nai, recibe unha mensaxe desde un número descoñecido. O estafador faise pasar polo seu fillo ou filla, pondo como excusa que o seu teléfono habitual estropeouse, perdeuno, quedou sen batería e que por iso escreve desde outro número. O falso fillo alega unha situación de urxencia económica que require unha actuación inmediata, como pagar unha factura ou unha multa. Desconfiemos sempre das peticións urxentes de cartos. En este caso, preguntémonos se o noso fillo ou familiar nos pedirían unha cantidade semellante de cartos mediante unha mensaxe. Por moito que nos diga o estafador, antes de realizar calquera transferencia, verifiquemos a súa identidade, colgando o teléfono e chamando ao noso fillo ao seu número de sempre. Se polo que sexa non podemos falar con el, fagámoslle unha pregunta persoal de seguridade ao estafador, unha pregunta que só o noso fillo sabería respostar. E por último, intentemos tamén non continuar a conversa polo número descoñecido. Intentarán sempre que sigamos interactuando con eles para extraer máis información sobre nós e a nosa familia e facer así máis crible esta estafa.